simplemente un de Tirán e un de Valladolid que viven na terra xa atoparonse e apareceu esta maravilla. Como chegamos aquí? Iso que intenta escudar e recoñecer o primeiro premio que imos entregar esta noite, o premio Andaina Senlleira, que chega neste ano a súa 10ª edición e que en anos anteriores recibiron nomes como Fuxamos Vientos, de Roguento, Catiras Carabimos, Emilio Cao. Non son músicos, tamén xente como o técnico Pablo Barreiro ou a musicóloga Bertesu xa uns anos. E hoxe recibiu Muxicas, un dos grupos, un dos referentes cos que fixemos a transición musical. Naceron no ano 78, eran daquela Manolo Menduín, Emilio Sotelino, Nazario González, Moxena, Joan Somoza e José Manuel Fernández, que é un dos José Fernández Lago, pero durante a súa historia de 20 anos, ata 15 persoas formaron parte, foron tamén Muxicas. 7 discos, xiras por Galicia e por toda a galaxia, concertos para a rapazada, mesmo parte do copyright na creación da Festa da Reconquista de Vigo. Non sei como se recoñece ese traballo calado que vai alén dos discos publicados, dos concertos que se deron, todas esas persoas que van formando parte dunha escola informal que aqueles que fixeron por recuperar, por non deixar esmorecer a nosa música naqueles anos, hoxe queremos recoñecelos, aplaudilos e deixar esa andaina senlleira tamén para a historia dos premios Opinión Música de Galicia. Vai entregar o premio Jacobo Sutil, o director de Agadí, que xa enseguidinha entrará por aquí, e sobre recoller o premio por parte de Muxicas, María José López e Manolo Mendoza. Boas tardes, boas noites a todos e todas. Todos os compañeiros que traballamos para que o Grupo Muxicas fose unha realidade, agradecemos o xurado dos premios de Opinión este reconhecimento ao noso traballo colectivo. En xustiza, este galardón teria que ser recollido por José Manuel Fernández, fío conductor deste proxecto, presente nos 22 anos de existencia do grupo, e cuxa creatividade única e incansable foi o verdadeiro motor de Muxicas. Mais motivos laborais impídenlle estar hoxe aquí, así que serei eu quen dé a lectura a esta pequena reflexión no nome dos meus compañeros. Dende a súa creación, o planteamento de Muxicas foi moi sincero. Por unha banda, facer música en Galicia, con raíces galegas, con instrumentos galegos, estar ao carón do mundo sen ter que copiar o de fora, facer ver que en Galicia hai persoas orgullosas de seren galegas. Decidimos mostrar ao mundo que se pode intentar facer música actual coas esencias profundamente arraigadas na nosa tradición, botando man dos innumerables instrumentos populares que, ao longo dos tempos, o povo galego foi aceptando, retorneando e integrando como a propios. Rexeitamos a incorporación de percusións alleas de outras culturas que suplantaban as que os nosos devanceiros viñeron utilizando para expresarse. Rexeitamos a utilización de instrumentos cunha presencia inexistente na música popular, poñéndonos fora das modas interesadas das casas discográficas e dos organizadores de eventos presentistas, modas innecesarias e gratuitas e dirixidas a crear confusión. Foron fronteiras que non nos interesou traspasar en ningún momento. E así, como que expresármonos empleando a nosa lingua e os nosos instrumentos.
e con honestidade. Un traballo en equipo onde cada quen chegou o mellor de si mesmo. Uns percusionistas fantásticos e uns melodistas sólidos creamos un son particular e identificable, traballando en plena igualdade contra a tendencia imperante de percusionistas detrás. Fomos tamén un grupo políticamente incómodo ata o punto de sufrir o veto absoluto de Paco Santomé e Manuel Soto, conselleiro de Cultura e alcalde respectivamente do PSOE nos anos 80 en Vigo, e dos seus atletas, vividores a conta do diñeiro público co conto da defensa da música galega. Eso impediu, entre outras moitas cousas, que pudésemos presentar os nosos discos na nosa cidade a partir deste momento. Neste tipo de actos é o seu facer públicos agradecementos a todos os involucrados, en maior ou menor medida, no deber do grupo. Mais de 22 anos dan para unha lista que, se non inmensa, sí que resulta excesiva para o acto protocolario que se esperase saber. Nen antes, hai dúas singularidades que creemos deben ser nomeadas porque, ainda que nunca tocaron con nosco, puxeron a súa confianza en nós e nos permitiron que a nosa memoria perdure máis aló das nosas vidas. Unha é o enxeñeiro de son e propietario do estudio de grabación Arturo Sabugueiro, no que sempre topamos un total apoio que nos deu bazos nos momentos máis delicados. E, sobre todo, a José Antonio Couceiro, responsable das casas discográficas que nos permitiron facer, montar, crear, gravar e perpetrar o que nos deu a real gana. Discos, dobres álbumes, compilatorios e sempre pagado por seus cuartos. O primeiro contrato que assinamos con el en 1992 díxonos directamente que era de 1000 anos. Pero o tempo demostrou que baixo aquel corpo de león vivía un ano. Sempre creo en nós. E será a historia a que decidirá se tiño ou non razón. Por todo isto e por moitas outras cousas que sen dúbida quedan no tinteiro ou na memoria virtual do ordenador, todos os componentes e colaboradores que participamos neste proxecto somos receptores deste galardón. Por tanto, no seu nome e no meu nome propio, moitas grazas